As repoles gustame a min, Sí, pois hai ali para plantar. Vale, pois imos a horta a plantar con este home maravilloso e agora voulle dar paso a miña compañeira Alba Lea. Atento, está cun dron que serve para sulfatar as hortas. É así, non, Alba? Igual che sirve a ti. A ver. Ti estás traballando as hortas, Alba, pero nós aquí en Mesía temos un instrumento que vai a facer todas esas tarefas agrícolas por nós. Fixadevos o que temos aquí, un dron capaz de abonar, sementar e ata fumigar os terreos. Víctor, de proporcións falamos porque canto pesa isto? Isto pesa así en vacío 100 kilos. 100 kilos, é espectacular velo aquí en situ imparado, pero podemos velo funcionar. Claro que podemos. Sí? Estamos aquí para eso. Esta finca que temos detrás pode comezar a abonar? Sí. Veña, programa aí. Venga, vamos. Fixadevos porque isto vai ser unha revolución, unha auténtica revolución no sector agrícola. Imos ir tomando distancia para poder poñelo a voar e agora mesmo dirixirase ata a parte dereita para comezar a abonar e de lo ver agora, nada, nuns segundiños. Que rapidez ten isto, non? Isto vai Está con tiro. O Aí rendimiento é de 2 hectáreas hora. Guau, mirade para aí, Que pasada. Pocas, prográmalo e despois unha vez que te a finca toda xa programada, pois faino todo totalmente en automático, como podemos estar vendo ahora mismo. Agora mesmo que está abonando xa, non? Aí Sí, está. ahora mismo xa está abonando. Ti podes variar o tamaño da gota de entre 50 micras a 500 micras. Ahora mismo estamos a unha velocidade de 20 km por hora tirando 150 litros por minuto. Pois tecnoloxía punta para esta tarde para traballar os campos con este dron que vai, como vos decía, a supoñer unha auténtica revolución. Abona, sementa e fumiga. Esta tarde imos saber ben como traballa. Fixadvos por aí como voa por todo o terreo. Moitas grazas, Alba, que maravilla, Se agora se poden sementar e fumigar dentro do aire. Sementar. Son as 5:14 da tarde, estades vendo sobre os campos de Mesía a un dron que está agora mesmo abonando, que serve tamén para sementar e fumigar. É o futuro do campo galego. Víctor, fai de todo. Isto, para poder descansar e ir para a taberna, quedanos máis tempo. O futuro está aquí, hai que estar cas novas tecnologías. E, bueno, isto, os rendimientos son moi altísimos, estamos cada 10 minutos deixas 2 hectáreas abonadas, entonces, bueno, nada, o futuro, hai que estar nele. Claro, iba a preguntar, estámoslo vendo traballar, canta autonomía ten, canto tempo pode botar voando? 15 minutos. Despois cambias as baterías e pode aguantar todo o día. Claro, isto ten 4 baterías e ten autonomía, o sea, poder facer unha constancia de traballo durante todo o día sin parar, vas cargando unhas e traballando coas seguintes. É interesante que fumiga tamén, porque é verdade que é capaz, digamos, de matar todos aqueles bichos que se esconden debaixo das follas, quer dicir, que ten como un rango de movimento moi amplio. Claro, porque isto fai unha gota moi fina, entonces que a corriente de aire das aspas fai un nebulizado no cual rebota no suelo, entonces queda polas dúas partes das follas, por abaixo e por arriba. Claro, e ademais, ao estar polo aire, entendo que pode acceder a aquelas zonas onde a maquinaria, cando chove moito, hai unha braña ou calquer cousa, pois non entra, non? Efectivamente, isto pois non tes compactación de suelo, tes aplicacións moi rápidas e con unha contaminación moi inferior porque vas a dosis moi baixas. Si vas a aplicar algún tipo de herbicida que esperemos que nun futuro pois se autoricen. Ímolo aparcar agora, sí? Mirade como baixa. Antes vimos como despexaba, vamos a comprobar se aparca tan ben. Un dron de 100 kilos que, como vedes, é capaz de facer as tarefas agrícolas que a nós máis nos custan. Isto é un curalombos, non? Isto... A verdade é que si, agora traballar no campo é moito máis doado que fai anos. Podémonos acercar xa un pouquiño. Parece de ciencia ficción, como estades vendo agora, pero non, é completamente real. É grande, podemos volo asegurar, non sei se na cámara se percibe, pero isto é un instrumento ben feito. A verdade é que si. Isto dá gusto ver a tecnología que van avanzando os chinos, porque realmente preparan equipos, axúdanos a facer moito máis fácil a agricultura. José Antonio, que a ti ainda non che preguntei nada. Isto axuda para todos aqueles agrícolas, digamos, que teñen que estar traballando nos campos. Canto tempo nos vai a forrar isto? Isto saca rendimientos, como decía Víctor, saca rendimientos moi altos, que isto con un tractor e un pulverizador poderíamos falar de 5 hectáreas hora, e isto fai no menos da mitad do tempo.
Afórranos tempo, como podedes ver, afórranos tamén traballo. E Víctor, conta con 2 depósitos, non? Sí, temos un depósito de líquidos que é este de 100 litros e outro de sólido de 150 litros, porque a semilla pois pesa moito menos, e co de sólidos tes a posibilidade de poder aplicar abonos convencionales, pois onde se utilizaría moito ahora sería pois cando botas unha urea, tes o millo nun estadillo 2 que ten unha altura que non poderías entrar con ningún outro tipo de máquina como un tractor, e con isto podes aplicar en calquera estadillo da altura do millo. Pois xa para rematar a conexión, vou dar un dato. Temos que falar do prezo, porque a xente na casa estará pensando, pero a min canto me vai custar isto, Víctor? Isto costa como salir por aí uns cuantos días de festa, Uns cuantos meses, 30.000 pode ser. Sí, anda aí no redor dos 30.000 euros con 4 baterías, enfriador e con todos os equipos. Pois moitísimas gracias aos dous por presentarnos esta máquina, esta aeronave, un dron que, repetimos, abona, sementa e fumiga os campos. Vamos, que para curarnos un pouquiño das costas vai nos vir fenomenal.